Cada 17 de maio celébrase o Día das Letras Galegas. Este ano a homenaxeada é a escritora e a xornalista viguesa Begoña Caamaño. Como ven os vigueses a situación do galego? Como ve vostede a situación do galego? Eu vexo ben, sí que vai en auge. Eu vexo importante que se fala o galego, pero a xente non parece que non entra por aí, nin que nos colegios xa falalo directamente. En Vigo penso que se fala menos galego, en Vigo. Fora de Vigo, se vamos aos municipios de Lugo, Ourense, creo que falan máis en galego. Eu falo de vez en cando, agora porque vostede me está facendo en pregunta, pero a verdade é que non falo moito galego, e non é porque non sepa, sino porque non é costumbre. Pero bueno, penso que na provincia da Coruña, se me vou a Chan de Brito ou vou para Coruña, pois fala máis galego. Nas aldeas fala moito máis galego que nas capitales. Que lle podo decir? Non lle podo decir máis. Vexo ben, sí, vexo ben, aunque penso que se fala demasiado pouco nas ciudades, no rural falase bastante, pero nas ciudades como Vigo, Coruña, creo que deberíamos falar un poquinho máis o galego, pero xa é a costumbre que cando un vai a facer unha compra xa entra uno en castelán, non? Entón, pero eu vexo ben, Me gusta, me encanta que lo hablen mis nietos y estoy encantada. Sí, me gusta. Hombre, a ver, aquí en Galicia, aquí en Vigo igual no se habla tanto el gallego, como por ejemplo en otras comunidades. En Ourense, por ejemplo, creo que yo por ejemplo hablo castellano. Y eso que soy de aquí de toda la vida, mis padres, bueno, son de Ourense, aunque vinieron de muy temprana edad para aquí. Y bueno, pero nunca nos han inculcado en casa el gallego. Entonces, bueno, en el colegio sí que, ¿no? Lo mítico, pero lo que es hablarlo, siempre el castellano, en casa todos, me refiero. No sé, igual depende mucho de cada uno. E vostede adoita falar en galego ou consume algún tipo de contido en galego? Non, eu sempre que poido falo en galego, pero non sempre pode ser así, porque tamén hai o respeto de que cando hai unha persona que non é galega, pois un trata de falar o castelán, e ao paso que vamos hasta será o inglés. Sí. Entende? Pero bueno, eu sempre que poido falo o galego, sí. Eu falo sempre en galego, escribo en galego. Sí, me gusta, tiene un toque que, no sé, cariñoso. Me preguntas a mí ou a xente en xeral? Non, a vostede en concreto. Eu non leo moito en galego, sinceramente non leo moito en galego. Recoñezo que hai moitas palabras e moitas frases que tiña que buscar o dicionario, buscalas, porque non as entendo. Eu o digo de verdade. Sí. Pero bueno, outras palabras sí as entendo, estou falando en galego na medida que podo. Sí. Pero hai moitas palabras que cóstame moito entendelas, depende como se digan e cando se digan, non? Pero bueno, así é a vida. No, falo normal, o galego tampouco sei falar directamente, entonces falo normal. No, yo siempre castellano, siempre. A ver, yo no tengo en contra nada del gallego, cada uno puede hablar el gallego, pero yo prefiero hablar el castellano, o sea, no... Aparte, a mi edad ya, empezar a hablar el gallego, no sé. Y mis hijos todos hablan el castellano en casa, todos, yo ya de pequeñitos. Y no sé, yo creo que va en cuestión de cada uno. Yo no sé. Sí. E cal é a súa palabra favorita en galego? A miña palabra favorita en galego. No corazón, na cabeza, na vida diaria. Así unha calquera. Sí, que tengas bo día. Bueno, pues palabras en gallego hai moitas bonitas. O carallo é moi bonito en gallego. Pero bueno, hai moitas importantes, pero non se falan. Ay, me pillas, non sei decirte. Riquiña. É que non teño palabra favorita, a mía que me gusta o galego, me gusta de todo. Todas as palabras para mí son bonitas. Son moitas, o idioma sí. E coñece a Begoña Caamaño, que é homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas? Sí, teño oído falar dela, sí. Pois non a coñezo.
Non a coñezo, sinto. Non sei se algún día vin na televisión de Galicia, pero non a coñezo personalmente, nin teño trato con ela, nin sei por onde anda. Pois non, todavía non estou enterado, pero de que vai a cousa, como vai a ser. En homenaxe polo Día das Letras Galegas, este ano tocoulle a viguesa Begoña Camaño, que era unha escritora e xornalista. Sí. Entón estánse facendo varias Sí, actividades. Bueno, pues a mí me parece ben, o sea, hai que ir cada ano se hai vida, hai moitos anos, entonces creo que hai para todos.